Ola, son Xaínza. Aquí estamos outra vez escavando na historia. Para mellorar o ambiente da catedral, que estaba ateigado de xente, que dormía incluso ali, como dixemos, pois empregábase o gran incensario que coñecemos como botafumeiro. En realidade, en latín é turibulum magnum. Incluso dícese que en algunha ocasión saiu voando polas fiestras. A portada das platerías é a única románica que se conserva. Por eso parece un pouco desorganizada, porque nela, no friso, colocáronse unha serie de esculturas procedentes de outras portadas, sobre todo da porta norte, que é a da Zabachería, que se destruiu para facer unha porta no século XVIII. Dende o século XII, os peregrinos ganan un xubileo especial, bueno, todo o mundo gana un xubileo especial, al pasar a Porta Santa, que só se abre nos anos santos, concedidos polo Papa Calixto II. A Porta Santa está adornada con esculturas do Mestre Mateo, procedentes nada menos que do seu coro de pedra. O coro de pedra do Mestre Mateo é unha obra desaparecida. Quedan exclusivamente estas esculturas. Son 24 anciáns tomados do coro do Mestre Mateo, que estaba situado no centro, era un coro de pedra moi lindo, situado no centro da nave central da catedral, pero foi destruído para ser sustituído por un coro de madeira máis cálido e cómodo para os poengos. Hai unha frase dos composteláns que dice: "Vai contar os 27 da Porta Santa", que quere decir non contes trolas.